Ola e benvidos á sétima edición do Tico Diario, un informativo diferente e con protagonistas que vos resultarán familiares. É venres 16 de novembro e comezamos coa noticia da semana, da man do noso compañeiro Bruno Fernández. Bos días, Bruno. Que nos traes hoxe? Bos días, Elisa. Pois verás, sabedes o que é a Tasca do Liño? Na parroquia de San Bartolomé, situada no concello de Vilalba, recrean cada ano este oficio tradicional. Nos estivemos ali para mosarche o en que consiste. Con esta reportaxe arranca o noso Tico Diario de hoxe. Na parroquia vilalbesa de Bartolomé de Insua regresaron ao pasado para recrear un dos traballos máis tradicionais da chaira, a Tasca do Liño. E dirán algúns, que é isto? É o momento en que se lle saca a fibra ao liño. Hai que amazotar para acabar de partir a aresta e logo despois pasarlle a estriga ás mulleres para que acaben de limpar no banco tescón. No inverno, desde que se acababan de facer as labouras do campo, pois era cando se facía a tasca, despois de sementar o trigo, máis ben, porque despois, durante todo o inverno, era cando fiaban para na primavera clarear. Tascaban fundamentalmente mulleres e podían facelo durante longas horas no inverno. Mentres traballaban o liño, falaban e cantaban. Por iso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, que a enseñada de mi espanta. As mulleres rurais de San Bartolomeu de Insua poñen cada ano en escena esta tasca para que uns coñezan esta tradición e outros non a esquezan. Eu son galega, pero vivo en Granada. Recordo isto de cando era pequena no Valdomao. Recordo a festa esta da tasca, do liño, da fiadeira, e todo isto foi volver moitos anos atrás. Grazas ao esforzo destas mulleres que, con apoio de institucións como a Deputación, fan posible cada ano que Insua regale a súa historia. Pois aí queda a noticia desta semana. Trasladámonos agora a Ribeira Sacra. Ali está a nosa corresponsal Beatriz Gómez. Beatriz, hola, por que estás hoxe aí? Ola a todos e a todas. Pois veredes, atópame en plena Ribeira Sacra, que estes días loce espectacular como cores do outono. No concello de Chantada vense celebrando o terceiro desafío Vía Romana, no que participaron un centro de corredores. Aínda que o gañador foi atleta chantadino, Adrián López, todos os participantes son uns auténticos heróis. Queredes saber por qué? Atento a este vídeo. Era o momento no que o chantadino Adrián López entraba en meta e gañaba a proba heroica do terceiro desafío Vía Romana. Veu preparado para gañar o quilómetro vertical e, tras un segundo posto, saiu a por todas na de 6 kilómetros, rexistrando un tempo de 35 minutos 17 segundos. Quedoume un sabor bastante agridulce na de un, pero bueno, con esta pois vou moi contento. Un minuto despois entrou este monfortino, mellor tempo na cronometrada da proba clásica disputada antes. Eu gañei a anterior e ganou a segunda. Terceiro tempo para este ourensá que participaba por primeira vez. E vi que era unha carrera corta, moi dura, explosiva. A mí me gustan estas carreras e por eso me decidí a venir a participar. O Club Atletismo Chantada colabora coa adega Vía Romana na organización deste desafío, unha proba única que transcorre entre os escarpados e pendentes viñedos da Ribeira Sacra nunha época na que este enclave natural loce coas cores máis fermosas do outono. Porque pretendemos fomentar o deporte, enseñar Chantada, enseñar o que temos aquí, porque isto, o paisaxe é impresionante. Me gusta que cada año a gente venga a esta zona con ganas de vivirla. Outro dos valores deste evento é a súa capacidade de reinventarse cada edición, xogando coa sorpresa para conseguir cada ano un novo desafío. Pois noraboa a eses campións, sí que ten boa pinta esa carreira. Sigamos co noso informativo. Chegamos agora a Tica Enquisa. Ola a todos e a todas. O meu nome é Antón López e hoxe encontrome aquí rodeado dos meus compañeiros de primeiro de bacharelato do IES Becerrea.
aos cales lles vou pedir a colaboración na seguinte pregunta. Cal é a túa afición favorita? O fútbol, Por qué? porque me gusta. Algo máis? Nada, Seguro? seguro. Cal é a túa afición favorita? O deportes, Por que o dices? porque sí. Algunha... No. Bueno, están pouco faladores. Cal é a túa afición favorita? Jugar al tenis, Por qué? porque me gusta, Algunha cousa máis? nada más. Cal é a túa afición favorita? O arte, Por qué? porque é unha boa forma de expresar os sentimentos. E algo máis? No. Isto sería todo e moitas gracias. Ata aquí a actualidade. Así despedimos hoxe este Tico Diario. Moitas grazas aos participantes do IES Becerreá pola súa colaboración, así como a todos os que fixeron posible facer este programa. Imos agora coa información do tempo. Ola, moi bons días. Hoxe comezamos vendo unha borrasca que se achega por a península, pola zona de Portugal e o norte de Galicia, que nos traerá probablemente a Galicia pois choivas, como suele ser habitual. Estas produciránse na parte centro e na parte do Atlántico. No norte pois temos en principio sol. En canto a Lugo, na provincia de Lugo, pois un pouco máis do mesmo. No centro temos auga, no norte temos sol, e na parte do sur temos ceo anubrado. Bueno, e isto é todo por hoxe.